Moi boa tarde. Ai, Dios mío. Estades todos aínda facendo café? Non vexo que tea aquí toda a xente que tiña que estar. Entón debe de estar aínda a xente preparando o café. Bueno. Hola, Mónica. Sí que hai xente por aí, bueno, sempre hai xente por aí. Hola, que tal, Mónica? Mónica Manteiga. Moi boa tarde, Mónica. Non sabía que Manteiga fora é un apellido. Porque eu non sabía que fose un apellido. Madre, que tantas cousas aprendo. Nunca se sabe todo. Vou coller un bolígrafo. A ver, quen anda por aí? Hola, que tal? Moi boas tardes. Nieves Álvarez sempre anda por aí tamén. Hola, que tal? Coral Manrique Sánchez, hola, Coral. Coral sí que non me sona. Debe de ser nova por aquí, creo, non sei. Ao mellor estás máis veces e non me fixín no teu nombre. Que tal, Paqui? Moi boa tarde. Que tal? Que tal imos? Moi boas tardes desde Ordes. Hola, que tal, Pilar? María Souto, que tal? Moi boa tarde tamén. A ver, temos unha folla limpe. A ver, que chea de xente. Que chea de xente. Hola, que tal? Moi boa tarde. Pacucha, que tal, Pacucha? Moi boa tarde. Conchi Monge, moi boa tarde. Nusca e Comunidade. Moi boa tarde dende Amoedo. Celi de Extremadura sempre saluda a todo o mundo. Cando me escriba a radio, saluda a toda a equipa da radio. E moito lles gusta. Hola, que tal, Susanita? Moi boa tarde. Moi boa tarde, Belén Vázquez. Moi boas tardes, Nusca, desde San Cristóbal de Cea, Ourense. Supoño que será máis frío que aquí. A ver, aquí hoxe tivemos un día do máis fantástico e do máis maravilloso que vos podedes imaginar. Pareceu un día de primavera, pero eu estas horas puxen o fogón. Destas horas gustame xa que tea o caloriño así na cociña. Que carajos, pa que a leña, pa queimar. Buenas tardes desde Santiago de Compostela. Que navizas máis bonitas levaches ao programa, no que anda aí. Pois direiche, Susana, que non eran miñas, porque no programa da tele pidíronme grelos, eu dixenlle, eu non teño grelos aínda, aquí aínda están as ravisas, como ravisas, non están aínda, non grelaron. Entón dixenlle ao programa que mas tiñan que coller, porque eu non tiña grelos, nin tiña onde conseguilos. Entón compraron, non sabían distinguilas e compráronme ravisas. Entón, pois, eran de alguén, pois, dali, de órdenes, supoño. Rosa Castro desde Navarra. Que tal, Rosa Castro? Moi boa tarde, moi benvida. Hola, Elizabeth. Hola, Mercé Carreira. Que tal? Moi boas tardes, moi boa tarde. Majo Loba desde Pontevedra, dai do outro lado da ría, que me imagino que terían tamén un día fantástico, porque aquí estuvo despejado, unhas temperaturas geniales, estuvo un día precioso, o sea, despejadiño, cielo azul. Pois estou casi sempre, Coral, porque sepas que non cheguei a ler o nombre, non me quedou. Hola, que tal, Mar? Que tal por aí pola Coruña tamén? Moi boa tarde, Xavier, desde Santiago, como sempre, tamén sempre anda por aquí, aínda que sea só un ratiño. Moi boa tarde, querido Javier, Xavier, que tal? Nusca, que é a que separación se plantan os allos elefantes si necesitan moito sol. Os allos ningún necesita sol para crecer, por eso se plantan no inverno. Os allos elefante necesitan pois o mesmo espacio que os allos normales. Diti que se poderían plantar, se unha cabeza de allos ocupa isto e outra ocupa isto, poderíanse plantar a esta distancia. Pero, por evitar proliferación e propagación de fungos, sobre todo rolla, outras cousas, pero, calquer tipo de hongo, vamos a dar máis separación e vámonos a poñer, pois, non sei,
Menos de unha cuarta, porque unha cuarta, bueno, depende, as miñas son moi grandes. Pero non sei cantos serán, pois 12, 15 centímetros, non sei se será moito. Pois entre cabeza e cabeza, para que cando sala toda a parte de arriba, a parte aérea, que teña aireación, e o que se humedeza polo clima ou polo que sea, que seque de contado, porque os hongos xa sabedes que queren humedad. Boas tardes desde Río Torto. Hola, Cristina Carballeira. Que tal? Moi boa tarde. Río Torto. Queres saber que non sei onde é? Que me sona, pero que non sei onde é. Hola, Quenzal. Onte comín con unha nena da túa zona e díxome que a nena vive nunha playa de aquí. Bueno, estaba falando, creo que era unha conversación entre... Vou cambiar as gafas. É que estas, se levanto a cabeza, aplástame moito aquí o nariz. É un respiro ben. Ten que ser estas sí. Estas quedanme aquí arriba quietas e as outras vaiseme pa aquí pa baixo. Majo Loba dinos que sí, que un día precioso, claro, aquí ao outro lado da ría, en Pontevedra, creo que me dixo que era, pois, un día genial, genial. Por fin saleu Lorenzo por Ames. Entonces creo que saleu por todo Galicia. A ver, donde nos están as do Galiñeiro? Que non as vexo por aquí. Por Ourense e por Lugo fixo tamén un día bo. E se hai alguén do resto de España, pois, porfa, poñédenos tamén, si no resto de España tamén hubo bo día, hoxe. Como se chama a playa? Rivela, pero dixo outro nombre. A playa chamase Rivela e dixo outro. Non sei de que está falando María Souto con outra persona. Bona night, desde Terrassa, Deric. Hola, que tal? Moi boa tarde. Noite aínda non. Aínda aquí, aínda pola tarde, que aínda son as 7, aínda que se xa de noite, aínda pola tarde. As galiñas poñen máis con capín ou sin el. Temos un capón e tuve que sacar as galiñas que me terminaba con elas. Cristina, mira, as galiñas, supoño que te refieres a un jalo. Terlle galiñas, as galiñas, se lle tes un jalo, poñen máis. Iso é unha mentira como unha casa. É unha mentira así de grande. As galiñas non lle fai falta un jalo para poñer ovos. Os ovos que poñen as galiñas é a súa, digamos, a súa menstruación. É a maneira de ovular que teñen. Nós ovulamos unha vez ao mes e as galiñas ovulan unha vez ao día. Non todas as galiñas, porque hai galiñas que ovulan pois cada 14 horas, outras ovulan cada 25 e outras pois cada 30 ou 40 horas. Hai galiñas que poñen menos ovos que outras, pero porque a súa raza é así, non todas ovulan da mesma maneira. E poñer o ovo para elas é como se fora unha menstruación, o sea, non lle fai falta o jalo para nada. Eu non teño jalo. Tuve nunha temporada, pero decidín que non, porque non me gustaba a súa maneira de ser. Era moi jaliñeiro, e non me gustaba. O sea, que Cristina, non lle fai falta jalo ás galiñas, para poñer en ovos, nin para nada, non lle fai falta para nada. Boas tardes, Anusca, que tal? José Luis de Vilanova, que tal? Moi boa tarde. Hola, corazón. Por fin te puedo ver. Non pude estes días, que ganas tenía de verte. Geli! Pois eu quedo toda contenta. Si estás contenta por me ver, pois unha alegría terche aquí comigo na miña cociña. Moi ben, vida. Boas tardes, Nusca, son Javier de Catoira. Temos un tempazo. Eu estou de acordo con Javier de Catoira, porque daqui a Catoira hai un tiro dunha pedra e tuvemos un día maravilloso para salir a pasear, para ir á playa, para ir ao monte, para ir a todos os lados. Para traballar tamén, pero a min é que, claro, sempre teño en conta que teño que ter tempo e gana para traballar, porque se tes tempo pero non tes gana, non faz nada, e se tes gana pero non tes tempo, tampouco che dá tempo a facer nada. Entón é moi importante ter tempo e ter gana ao mesmo tempo, no mesmo día, para poder facer cousas. Eu se tuve tempo pero non tuve gana, entón pois non traballín. É do Ecuador, soy María Leonor. Moi boa tarde desde Burela. Susa Rilo, que tal? Moi boa tarde. Chego tarde, chegas a tempo, María Perol. Aquí sempre se chega a tempo, podes entrar e salir cando cairades. O que si estades chegando tarde a darlle ao me gusta, porque hai 50 me gustas.
E recordovos que non costa nada, de diñeiro, E isto é bo para min, quero dicir, para o meu canal. Eu fago os directos para estar convosco e para intentar, de alguna maneira, pois, atraer máis suscriptores ao meu canal de YouTube, porque a min por estar aquí agora non me pagan nada. Entonces, si non lle dades ao me gusta, os directos estes a min non me cunden moito, nada. Entonces, pois, eso, dadelle ao me gusta, que a vos non vos costa nada, e para min significa moito para esta faceta miña de youtubeira. Río Torto está cerca de Pontenova. Moi ben, porque din igual, porque non sei en Pontenova, non sei agora mesmo onde está tampouco. A min dime unha provincia, porque si, tampouco arreglastes nada, Susa, dalle o caño. Cristian, desde o Galiñeiro, que debeu chegar agora, estaba preguntando eu que tal estuvo o tempo por Ourense, polo interior, porque aquí na costa estuvo un día maravilloso, pero fantástico, precioso, cantando o sol. Mira, dinos Nieves, que desde Vigo tamén. Non quero pasar sin preguntarche cando pode empezar a facer os semilleiros de tomates e das calabazas. É moi temprano. O que si podedes semillar xa, o sea, facer os semilleiros é de pimentos e berenjenas, que eses poden tardar ben 3 meses ou en estaren listos para seren trasplantados, para seren unhas plantas fermosas. Pero, si falamos de tomates, un tomate pode estar listo para facer o trasplante en 2 meses ou en menos. Incluso menos si ten unhas condicións, sabedes, cunha temperatura agradable, si coidades do semilleiro, en 1 mes e medio, 2 meses, están listos para seren trasplantados. Entón, tendes que pensar, Nieves Álvarez, e toda a xente que o pregunta, porque o pregunta moita xente. Vos cando soledes plantar os tomates na horta? Porque se os poñedes agora no semilleiro, estamos aínda non a mediados de xaneiro, a mediados de marzo só os tendes listos para levar para a horta. E si aquí eu podería plantalos, pero ti plantas os tomates a mediados de marzo ou plantalos en abril. Hai sitios nos que estou segura que hasta maio non poden plantalos. Entón vai a depender de cando os levedes para a horta. Eu empezarei a semillalos, pero a finales de xaneiro ou así. Pero pimentos e berenjenas xa están na terra. Moi bo día, en Amoedo Pazos de Robén pola mañán niebla e pola tarde ten paso. Mira ti, pois fixo niebla. Pois aquí estuvo un día moi ben, genial. María Souto falaba comigo. Pois agora tesme que reformular a pregunta e vouche dar un consello. Cando me queres facer unha pregunta, faima toda no mesmo mensaje, porque eu se vexo, ao mellor non vexo o primeiro e vexo só o segundo cacho do mensaje, xa non sei de que estás falando. Entón, faima a pregunta en un solo cuadradito, en un solo mensaje, escribe todo, porque senón non me entero. Buenas tardes desde Lagreu, Asturias, Anabel, encantada de saludarche. Vives nunha terra moi fermosa, non me cansarei de dicilo. Toda a franxa cantábrica é fermosísima. Asturias, pois, encanta. Que na conoso ainda ben, pero, bueno, vives nunha terra moi bonita, que a min me gusta moito. Pois entre Carballiño e Irixo, pola mañán bastante néboa, pero logo abreu e estuvo un día moi agradable, ves? Bueno, pois máis ou menos como en todos os sitios, logo, máis ou menos. Non sei no resto de España se hai alguén por aquí de tal, de outros sitios. Monse non sei se estará no directo. Morreulle un tío. Bueno, pois mandamoslle un biquiño a Monse. Bueno. Hola, aínda te... Dime Ana María Lujo Barral. Hola, aínda te... E agora, claro, vai-me mandar o resto do mensaje en outro mensaje e non vou saber que me quere dicir. Escribídeme o mensaje todo, o sea, se me facedes unha pregunta, toda no mesmo mensaje, porque senón non a pillo, non a collo nin de coña. Boas tardes, Nusca, chego tarde. Non chegas tarde, Manolo, chegas a tempo. Aquí sempre se chega a tempo. O importante é que cando chegues lle deades ao me gusta, porque siga vendo solo 90. E son de 150 persoas. Non costa nada, de verdad que non vos van a cobrar nunca nada de nada darlle ao me gusta, de cartos, un mínimo esfuerzo, sí, pero tamén o fago. Eu estando aquí con vos,
Así que, veña, o galo é moi maltratador. A iso quería chegar eu, Cristina, iso mesmo penso eu. Era un abusón. E máis, tiña uns espolóns importantes e facíalle daño a algunhas galiñas. E despois, despois tiña cheguín a ter 2 galos, un Kikirico, que tiña uns espolóns así, tremendo, e despois un galo, pero colleu tanto peso, púxose tan grande, era tan bonito, era araucano, que era negro, que me fixeron un regalo maravilloso, pero colleu tanto peso, po pequeno que era tan pesado que esfolaba as galiñas nas alas, aquí no lombo, como caía, mordíalle as plumas de aquí, bueno, mordíalle, mira ti, non teñen dentes, pero co peteiro a querer agarrarse para poñerse... No, decidín que non quero máis galos no meu galiñeiro. Ningún. A ver, as miñas galiñas poñen ovos de distintos colores. Levo 2 días que unha puxo un ovo de color chocolate. Pero é que vamos a ver, Teresa. Hai galiñas, eu teño ovos castaños clariños, castaños máis oscuros, blancos de todo, verdes, algo tirando a azuliños, pero iso vai a depender tamén da clase de galiña que teñas. E o do color oscuro tamén vai na clase de galiña. Color chocolate, hai galiñas que os poñen un pouquiño máis oscuros. E despois tamén, eu penso que algo depende da alimentación que se lle dea, porque as miñas tamén hai temporadas que as poñen como un pouquiño máis clariños e outras veces como máis oscuros. Así que, tal. María Souto, comín con unha nena en Ourense que dixo: "Soy de Ribeira", pero dixo outro nombre. E que nombre diría? De Ribeira? Eu que sei, de Palmeira. É que Ribeira, non sei, ten 9 parroquias, pero non che sei dicir, que che pudo dicir. Non sei cal é a pregunta, María Souto, volvo a non entender. Facedelles caso a Xeli de Extremadura, que me di, dadelle ao me gusta. Bueno, ahora sai sen, menos mal, moitas gracias. Pero de todos os xeitos hai aquí 50 personas que non lle deron ao like e están aí igualmente a mirar. Porfa, dadelle ao like, que non costa nada. Moi boas tardes desde Lleida. Un abrazo, Manuela López. Moi boa tarde. Xente, tendes ganas de darlle ao dedo, porfa? Facendelle caso a Merce, porque de verdad que non costa nada. Buenas tardes, Nusca, tengo unha duda. Vamos ca duda. En internet vi que si plantan los culos de las cebollas, crecen enteras outra vez. ¿Tú que opinas del respecto? Saludos desde Canga de Onís. Opino que facer vídeos para coller xente e obter likes é facilísimo. E estou segura que ese vídeo que vistes non duraba máis de 10 segundos. Que fixeronche un vídeo de 10 segundos. E polo que vexo non che convenceu e vesme preguntar agora a min. Son vídeos que fan para atraer xente, para buscar likes, e son vídeos que non che explican nada nin nada. Dun cu dunha cebola non sale unha cebola. Ti podes plantar unha cebola inteira se queres, e podeche botar os aqueles para arriba e pode botar despois gomos, que é como funciona, por exemplo, unha cebolleta, ou pode ser a mesma maneira de que funciona un calzot. Pero plantando só o cu da cebola non obtés outra cebola, nin unha zanahoria, esos son cousas que fan para facer un vídeo de 10 segundos. Maravilloso. E eses vídeos, casualmente, teñen, millóns de visitas. E despois os que facemos un vídeo explicando de verdad como funcionan as cousas, e o vídeo dura 15 ou 20 minutos, é demasiado largo e a xente xa non mira. Entón, depois veñeme preguntar como é isto que vin. Non funcionan, esas cousas son chorradas. Eu xa lle dei ao me gusta. Moi ben, Cristina, hai que dar só unha vez, porque senón, claro, é como cando apagas unha luz, se lle das unha vez, encéndela, se lle das 2 veces, apágala. Eu xa lle dou ao me gusta según entro, non sei que tanto lle costa a xente. É verdad, que é gratis, eu non sei que tanto vos costa. Pero, bueno, Río Torto pertenece á comarca de Meira, vale, na provincia de Lugo, perfecto. Agora xa non me acordo que é o que me dicía desde Río Torto, pero agora xa sei máis ou menos onde ubicalo, onde está. Moitas gracias. Buenas, Nusca e xentiña, en Coruña un día fermosísimo, pois alégrome moitísimo.
Hola, acabo de llegar desde Asturias y ya ya le doy a me gusta. Así me gusta, Rosalía, que non costa nada, verdad? Darlle ao me gusta. Moitísimas gracias. Por Valdeorras un día estupendo. Eu estou a 20 kilómetros da costa, pero o día fermoso. Bueno, 20 kilómetros son uns kilómetros xa, tamén. En Bertamiráns un día de primavera. En Bertamiráns igualito que aquí. Un día precioso. Boas tardes, Nusca. Vas a subir o vídeo da TVG das fresas? Pois é que sabes que pasa? Temo aburrirvos. Que xa poñendo o vídeo da radio, pois veña, vou facervos aquí unha encuesta agora, unha pregunta, non? Non sempre teño o tempo para facer vídeos sobre a horta, pero como a radio teño que ir porque traballo todas as semanas ali, gravo porque non me costa nada. Editalo, pois, lévame nada, en 20 minutos teño listo. E poñovos o programa da radio cada semana. Pero poñer tamén o da televisión, teño medo a que vos aburrades de ver vídeos, pois, de programas que xa foron emitidos. Entón, a pregunta sería, que me ides a contestar agora, interésavos que poña no canal de YouTube, cando vou á tele, poñer como en diferido, como se fora en diferido o cacho do programa da tele, tamén? Si me dixi... Non sei se se pode facer aquí unha encuesta. A ver. Non. Aquí non. Pois non sei como se fai. A ver. Non era iso. Pois non sei se se pode facer unha encuesta, pero, bueno, ídeme respondendo, a ver que pasa. Nusca, Javier, de Catoira, quería saber se os tirabeques se plantan igual que os chícharos ou temos que facer algo diferente. Eu se lle dei ao like. Javier, plántanse exactamente igual que os chícharos. Que pasa? Hai chícharos que... Chícharos son guisantes en castellano, para quen non entenda. Hai clases de chícharos que son de mata corta e hai outros que son de mata alta e que teñen os tirabequillos eses así que se van agarrando e son para poñelos dereitos. Entón, hai que poñer un tutor. Se son de mata alta, os chícharos, hai que poñer un tutor porque se non tirados no chan, collen hongos, pudren, manchanse e tal. Entón, sempre están mellor entutorados. E o tirabeque, que eu sepa, non o hai alto. Eu sempre os planto, se ves o que arman moito, o que fago é poñerlle como dúas canas e dúas cordas, e entre esas dúas cordas cunha estreitura así, e ao mellor 20 centímetros ou así, meto os tirabeques para levantalos do chan, pero para que non me estean en contacto co suelo, porque senón poden coller hongos e así. Pero non é tampouco necesario. O sea, os tirabeques ti plantas igual que os chícharos, de feito pódense plantar todo o ano, eu no verán non os recomendo porque se anche moito de pulgón, é unha planta que lle gusta bastante aos pulgóns tal. Pero bueno, pódelos plantar outoño, inverno e primavera. Durante esas 3 estacións podes plantar os chícharos e os tirabeques, que se che van a dar ben. Hola desde Pamplona, hola, que tal? Mari Carmen Díaz Rodríguez, que tal? Por min, dáballe, a ver, Nusca, empeza a pasar lista dos likes. Eu que non lle dei ao like, se o pudera facer, non sei, non me deas ideas. Bueno, non está mal, a ver, 138 likes, bueno, non está mal, non son todos os que están, pero, bueno, quixera que foran, que estuveran todos os que son. Onte comín cunha nena super simpática de Aguiño, vivo con mi mamá en Aguiño, vale, díxoche en Aguiño, é que Aguiño pertenece a Ribeira, Ribeira é o concello, o ayuntamiento, e Aguiño é unha das parroquias de Ribeira, o sea que díxoche ben, é de Ribeira, pero vive en Aguiño, é como unha das parroquias. Por min dáballe todo o rato, a que? Hola, desde Pamplona. Hola, que tal, Marica? Nusca, non encontro onde darlle ao like. Para día... Bueno, se non encontras non pasa nada, pero, bueno,
E dándolle aos 3 puntiños, hai por aí 3 puntiños, e se clicas nos 3 puntiños apareceche como para darlle me gusta ou like ou o dedo así simplemente para arriba. E xa está. Co galo dicheslle un bo cocido? Non, non, mira, eu ás veces como polo, comprado. Diosme libre a min de matar un animal meu que crín eu para eu comelo. Iso non non sería capaz. Pero o galo dinllo a unha amiga miña que está aquí agora, se o quer dicir ela, pois que nos diga que tal lle vai. Creo que está por aquí agora. Ten moito sitio, ela ten moitísimo sitio, ten moitas galiñas, ten un sitio especial para ter galos tamén, entonces pois isto. Xa conseguido, moi ben, moitísimas gracias, buscastes e tal, moi ben. Bea de Aguiño, chamábase a nena, de Aguiño. Dicíache se hai que inscribir os galiñeiros. Sí que hai que facelo. O que pasa que eu non sei por que agora non nos rompen tanto a cabeza co tema, porque cando saleu a lei parece que tiña que ser unha cousa ya. Pero é moi fácil, o sea, moi fácil. Só hai que ir á agraria do sitio no que perteneces ti, hai en moitos lugares, o día que vayas que tampouco hai prisa, e ali, pois nada, danche unha folliña, pos o teu nombre, o número de galiñas que tes, que tampouco non importa que sexan 10 e que poñas 8, ou que teñas 8 e que poñas 10, quero dicir, tampouco non é tal. É, pois, unha maneira de controlar o número de aves que hai aquí, non sei, a mí me parece tanta cousa, hai xente que o criticou e que o critica bastante, eso de ter que inscribir o galiñeiro, pero a min, pois non me parece, ademais non costa cartos, nin nada, entón, pois, por que non o vamos a facer? Non sei, eu non lle vexo problema ningún a inscribir o galiñeiro. Bueno, non importa que sea corto, hoy estás moi hermosa. Gracias, Fred. Vas a subir o vídeo das fresas? Ai, pero estou mindo moito por... Ai, que mande mensajes, tiña parados, perdón, yo veo los vídeos súper repetidos, así es que también vería el del programa de la televisión. Muchas veces los veo con mi nieto, que tiene 14 meses. 14 meses, y también te pone mucha atención. Joder, Rosalía, pois quero lle mandar un bico ao teu neto, que non sei como se chama, pero de 14 meses. Sí, aos vídeos da TVG, Nusca, recuento de encuesta, veña. Non sei que me dito máis, hello, pulsando 2 veces na pantalla, tac. Pulsando 2 veces na pantalla podo facer unha encuesta? Non, no directo non me vai así, entón, pois non sei. É que non teño, eu teño aquí raro, eu non teño estes puntiños como a vos, quero dicir, este é diferente. Non sei como facer. Non podo facer encuesta. Vos ideme contestando e eu vou lendo. Á dereita están os 3 puntiños ali arriba, ali están á dereita da pantalla, animádevos a darlle o like. Se se toca 2 veces na pantalla do móvil tamén che sube un like. Vale, se estás mirando directo a través de un teléfono e lle das 2 veces, ponche like. Pois iso eu tampouco non o sabía, así que moitísimas gracias. Aquí en Donostia moi buen día, pero frío que pela. Pois eu creo que hasta me arrepentín de haber encendido o fogón, porque teño bastante calor. Ola a todos, Nusca. Un día creo que falaches de tortitas de kéfir. Dinos como se fan. Pili, é a cousa máis simple, máis fácil que te podes imaginar. Eu, bueno, non sei se sabedes, pero bueno, eu uso kéfir a diario, casi a diario. Entón, as persoas que tendes kéfir, saberedes que chega un momento que
que hai moito kéfir, que faz demasiado, que produces moito, ou que non che apetece ese día tomar o kéfir, bueno, pois teño que inventarme recetas, porque eu non quero deixar de tomalo, porque me senta moi ben a todo, a vida, a salud intestinal, a todo. E por encima é unha maneira de tomar lácteos sin lactosa e que non me faga daño tampouco. Entón, teñome que inventar, buscar a vida. E moitas veces as recetas que vos poño é de kéfir, son inventos que me invento eu, porque teño que utilizar o kéfir que fago, porque é moito. Ás veces é moito e abúrreme tomalo de unha maneira determinada. O das tortitas foi totalmente un experimento que fixen un día. Eu as tortitas non as fago normalmente para desayunar, porque eu desayuno a mellor pois uns filetes ou unha tortilla francesa ou carne, non sei, chourizo, bocadillo de chourizo con queso. Desayuno salado, non desayuno dulce. Entón, eu as tortitas para desayunar non me molan. E fagoas para merenda ou para cena, máis ben. Pois como as tortitas normales, pero vouche dicir unha cousa, teño a receta no meu canal de YouTube, cando salas do directo, non te me vayas agora, porque que non se vai ninguén daqui agora para ir ver un vídeo que está grabado que ninguén o vai a levar dali. Despois, pos na lupa de YouTube, pos Nusca tortitas kéfir, e automáticamente se che leva ao meu vídeo. Ou, non sei, te imagínate que queres buscar o vídeo das fresas, o meu, pois na lupa de YouTube, pos Nusca fresas, e xa che salen todos os meus vídeos que estean relacionados con fresas, incluso mermelada de fresa tamén. Pero calquera vídeo meu que queirades buscar en YouTube, poñedes Nusca e unha palabra clave que queirades buscar, sabes, non sei, Nusca semilleiros ou sementeiros ou esa vos leva, pero poñede Nusca antes, e así xa seides encontrar. Así que a receta das tortitas tendela no canal de YouTube, xa sabedes, pasiño a pasiño. O registro dos galiñeiros foi polo problema que hubo a gripe aviar, para controlar quen tiña, por se había problema, pero como xa pasou o medo, xa non insisten tanto. Pero, bueno, de todos os xeitos, podense inscribir igual, que non che implica nada, non che vai a vir ninguén á casa a mirar se che morreu unha galiña, se comprastes 3 máis, ou se tes ao mellor inscribiste 5 e agora tes 10. Ninguén che vai a vir mirar á casa. O sea, é como un control sanitario, é verdad que di Elizabeth, que foi por un control sanitario e quedou aí. A min, pois, non me parece mal facelo. Yo cando entro ya le doy a me gusta. Venga, darle, ánimo, ánimo a darle al me gusta. Alguén de Santiago pode darme búlgaros? A ver, aquí María pregunta si alguén de Santiago lle pode dar búlgaros a... María, ti de onde eres? Estáche preguntando Celi de Estremodouro, porque ao mellor podenchos acercar. Non sei por que plantei 2 veces guisantes e non teño máis que 2 plantas. Pode ser, mira, se che vou explicar eu por qué. Cando se plantan os chícharos ou os tirabeques ou calquera tipo de legumbre, sabedes que nacen enseguida, o sea, en poucos días, en menos de unha semana, 10 días, todo máis, xa deberían de estar botando para arriba o pescozo, non? Fai como isto, salen os cotilodóns e despois bota para arriba a planta. Entón, cando está salindo, é moi tierno e moi sabroso. E se tes por ali de arredor vigilando un corvo, unha peja, un merlo, que non sei como se di en castellano, a ver se me acordo, un mirlo, unha urraca e un cuervo, eses paxaros comen os brotes novos e podenchos comer todos en menos de 3 minutos. Pousouse ali e podenchos comer todos. E levantaos, co peteiro, dalle para arriba, levantaos e para ele é un bocado exquisito, porque o chícharo está hinchadiño, porque ca humedade da terra hincha, ten o germen e para ele iso é sabrosísimo e podechos comer todos. Entón, recomendación, porque isto pasa ya moitísima xente, pasa con millo tamén, plantas unha leira de millo e se unha bandada de corvos se pousan na túa leira de millo, podenche se pillar media leira de millo ti pensando que non che naseu. Sí que nace, pero os paxaros poden comer con moita facilidade unha plantación
de chícharos. Entón, cando plantes chícharos, volveos a plantar, cúbreos, ou con unha rede, ou con unha malla, hasta que empecen a ser un pouquiño grandes. Xa cando sean así, 10, 15 centímetros, xa os pasaros xa non lle chama tanto a atención. Depois, podes ter problema cas lesmas, cas babosas, cos caracoles, cos limacos, todos. Pero cos paxaros, sobre todo cando empezan a salir. Estou casi segurísima que pudo ser eso, Nusca, eu vexo os vídeos da radio e os da tele, vexos dándolle a rebobinar. Así que, bueno, non sei eu se interesaría moito que eu puxera. Sabedes o que podería facer, por exemplo? Recopilar varios programas, porque sabedes que cando vou á tele, o quen anda aí, pois, non sei, todo máis estou, non sei, 8, 10 minutos, todo máis. Entón, o que podo facer é como unha recopilación de varios programas e poñelo en un vídeo solo. Eso sí que me interesa máis, ves? Ao mellor, é que lle interese ver un vídeo de 1 hora de cortes de diferentes programas, pois, sí, pois ao mellor sí que o fago. Déixame tomar nota, porque eso sí que vos parece a idea, porque me acaba de alumbrar así, porque poñer o vídeo cortiño, pois de 8 minutos, pareceme que vou a saturar o canal de cousas que ao mellor non me interesan tanto, sabes? Porque, bueno, a miña idea no canal é ter vídeos de folclore gallego, xa sexan costumbres, de comida, de horta, de lendas, pero meter así ao mellor tanto de televisión non, pero non aquel así todos recuperados, ao mellor sí, Que vos parece a vos? Vou na apuntar. E ao mellor iso sí que o fago. A ver se me dicides que sí a iso. Boas, Nusca, hoxe fixeme nos meus brócolis e vin que estaban mustios, cas follas caídas, escarbei polo tallo e vin que estaban cheos de larvas blancas. Creo que de algunha mosca, xa che dixo eu que sí, que é de unha mosca. Bueno, a ver, tiña que ver o gusano, pode ser dunha mosca ou pode ser tamén de unha polilla, que tamén van, poñeno no tallo, xusto no donde está plantado. Pero, bueno, tamén hai moscas, ti plantas calquera tipo de curcubitácea, estou falando, de crucífera, perdón, repolo, brécol, coliflor, romanesco, coles, rabisas, grelos, lombarda, calquera tipo de verdura pode ter este problema. Plantas a verdura, digamos, o repolo, o brécol, o que sexa, e ten o tallo, vale, donde encaixa co chan, tanto a mosca da col como a mariposa da col teñen a mesma maneira, van a poñer por aquí ou nas follas, no en vez das follas, os ovos. E cando nace a larva, métese para dentro. E ao estar aquí dentro, pódeche comer o tallo, ao estar dentro da terra. É moi difícil de tratar precisamente por culpa desto, porque ti si ves o problema, ti si ves, por exemplo, pulgón, o pulgón vas a ter sempre o problema na parte máis alta, na parte máis tierna e nos brotes novos das plantas, dame igual o que sean, dame igual o tipo de planta que sea, se é un árbol, se é unha planta aromática ou se é unha patata, dame igual, sempre van a estar na parte máis tierna da planta, o sea, que son fáciles de localizar. E sempre vos digo que se podedes ver o problema, deixa de ser un problema, porque o podes atallar facilísimamente. Sexa cal sexa a plaga que teñas, se a podes ver, pódela atallar, podes intentar eliminala, non? Da maneira máis eficaz posible, sin usar ao mellor pesticidas, mellor a poder ser. Por exemplo, xa empeza a ser un problema cando temos hongos, porque os hongos poden estar actuando, nós non nos vemos hasta que vemos daño na planta. Entón, pois, hai que botar man a un fungicida, entón, eso sí que é xa un problema. Pero este tipo de gusanos son un problema para min, si cabe, un pouco máis grave, porque pola súa maneira de
reproducción e de vida, son máis difíciles de atallar eses problemas por culpa de que, se non o ves e vanse a meter debaixo da terra, cando te queiras dar conta, o problema está liquidando a planta, o sea, que xa non ten solución. Entón, pregúntame a amiga que si pode plantalas de novo. O brécol podelo plantar todo o ano. O que pasa é que o brécol no verán non se che vai a dar tan ben. Non van a ser tan bonitas e non se dá tan ben. Pero é unha cousa que podes plantar de cotío todo o ano, a non ser que faja neve. Si fai neve, telo que cubrir. Non é unha planta tamén que vai a soportar neve encima del, como pode aguantar un repolo que estea pechado, un repolo cocho, non? Un repolo tipo chaparro ou así, tipo lombardas ou eso. Entonces, o que si che aconsello, que non plantes crucíferas. Crucíferas é unha familia de plantas que pertenecen á mesma familia, que son repolo, brécol, coliflor, todo tipo de repolo, col de Bruxelas, calquer tipo de col, de cale, rabisas, todo ese tipo de verduras, non volvas a plantalos aí nese sitio, polo menos en un par de anos, si podes, si pode ser, senón o máximo que podas, o sea, mínimo un ano, porque o problema queda na terra, e se volves a plantalas, volves a ter o problema. Como se acaba con esta plaga? Non dándolle de alimentar, porque non é tampouco unha plaga que sexa unha cousa gravísima. Non é que vayas a ter miles de millóns destes bichos, pero se están ali na terra e non lle plantas o que comen, eses bichos acaban marchando dai e non volven a poñer ovos aí cando sean adultos. Pero claro, se ti agora arrancas eses brécoles que tiñan bicho e plantas outros encima, ou repolos, ou coliflor, que é o mesmo, dá igual, tanto monta tanto, vas a ter o mesmo problema. Entón, os bichiños que quedaron anidando ou os oviños que quedaron na terra van a moverse e van a ir á nova planta outra vez e vancha outra vez a lastimar. O sea que mínimo un ano, pero mínimo, o sea, mellor sería un par de anos. E a plaga, cando nace, non ten que comer, cando é adulta, marcha. Entonces, cambias de sitio. Por iso, ás veces, a rotación de cultivos, sobre todo para crucíferas, é unha cousa moi importante. E que beneficios ten suscribir o galiñeiro? Toda a vida houve galiñeiros, pero queren controlar todo. Un día dache por cobrar e pagar. Mira, Noli, podes facer o que queiras, mentres non che vayan, non sei, multar por non inscribilo, podes optar por non facelo. Hai moitas cousas que se tuveron toda a vida e que agora temos que dar conta delas. Non sei, pois hai que ir cambiando as leyes, hai que ir adaptando ás novas circunstancias, non sei, pois é unha nova medida, eu non a vexo mal, pero, bueno, se non o queres facer, pois non sei, non o fagas. Ola, Nusca, quería este ano plantar patatas, pero nunca o fixen. Quería saber se terías algún vídeo de como se fai. Pois mira, Mari Carme, pareceme unha idea boísima, porque eu sempre digo que é de ben nacido ser agradecido, o sea, enseñar ao que non sabe sin dar nada por sabido. Pero nunca se me dou por pensar, vou enseñar como se plantan as patatas. Pero mira, ti que me parece unha boa idea para vídeo. Estamos agora no tempo de empezar a plantar as patatas de sedo, o sea, se vades ás tiendas, xa vades a empezar a ver, ao mellor en algunhas zonas, se son desde o interior e vades a ter heladas, pois ao mellor aínda non as encontrades. Pero, bueno, que xa estamos en tempo de poder empezar a plantar as patatas. Oi, Dios, que rica está esta manzanilla. Como facelo? Se non sabes como cortar o ollo, eu teño algún vídeo, sí que teño, pero son como reels, de enseñar como se fai, pero en un vídeo corto, e ese, pois, non sei como chegar a el para cho enseñar. Pero se non sabes como cortarlle os ollos, cando vayas comprar as patatas para poñer, a miña recomendación é que compres o saco que teña as patatas máis pequenas, as máis pequeniñas, non collas patatas grandes, e plantas enteiras.
así como están, se son patatas do tamaño dun ovo, genial, non lle quites nada. E así enteiras plántalas. Que cousas hai que ter en conta? Que as patatas de sedo, o sea, as que se plantan a partir de ya, ahora, aínda está por vir, aínda non acabou o inverno, aínda está por vir moita chuvia, as patatas non enraízan ben, non se van a dar ben se están en un sitio que estea encharcado ou moi limoso, se están en moita agua. Entonces, a miña recomendación é que prepares un sitio un pouquiño alto. Se elevas un pouquiño o teu terreno, aínda que sea mollado, elévalo un pouquiño e diste, e de onde saco a terra? Pois saca a terra xusto de arredor de ese cachiño, de ese talliño. Ti imagínate que queres plantar isto de patacas, non? Bueno, pois o que é todo arredor, quítalo así. Este é o cacho que queres poñer patatas. Todo isto arredor, cunha pala ou cunha lajoña, pero bueno, se non te das ben ca lajoña, maña, pois con unha pala, faz como un surco, como se fora un pasillo, pois do ancho da pala, non sei, de 30 centímetros ou así, e toda esa terra bótala para o medio. E así conseguirás ter un camiñiño todo alrededor do tallo e conseguirás que o tallo aumente en altura ca terra que lle estás botando. Que conseguimos con isto? Que cando chova a agua non se manteña aí estancada, que escorra. Entonces, podes plantar as patatas. Debes de separar entre patata e patata un mínimo de 1/4. Posta así a túa man, isto é máis ou menos o que tens que separar entre patata e patata. A altura de profundidade, mínimo 10 centímetros, pero poden ser 12 ou 15, porque a patata vai a lograr chegar arriba, o sea, vai a levar máis tempo, pero vai a chegar arriba. O que non pode ser deixala moi superficial a isto, porque senón non lle dá ben para despois medrar en as patatas, o sea, ten que estar un pouquiño enterrada, vale? Un cachiño así jopeteiro. E entre rejo e rejo, deixar polo menos 20 centímetros. Pa que? Pa que a patata teña por donde desarrollarse. Nada, se esperas heladas, recomendoche cubrilas con unha malla térmica de plantío, que son económicas, e vos teño falado, teño volas enseñado, para evitar que a helada che queime as patatas, que chas congele, e nada máis. Non hai que regalas, nin tes que botarlle nada, a non ser que ao mellor, non sei, é que as patatas de sedo é raro que collan peste, a non ser cando as destapes, ao mellor alá en marzo ou así, pero, bueno, poderías botarlle, pois, non sei, un caldo bordolés ou así, se ves que empeza a coller algo, se se manchan as follas, e se non, nada. Pili, non sei como poñerme en contacto contigo, ti subio como queiras, nós encantadas, pero subias. Vale, pois sí que me gusta, vou a facer, vou subir os vídeos como recopilados, facer como así, eso sí que me gusta. Non hablo catalán, pero por que le entiendo? Non sei, Daniel, eu tampouco falo catalán, estou falando en galego. Si tú hablas en castellano, el gallego e el castellano son moi parecidos. Así que eu catalán tampouco non entendo a falar. Entendo algunhas palabras, si mas escriben e escritas, pode ser, pero falado, non, e escoitado tampouco. Nusca, podo plantar chícharo ao lado dos allos? É unha boa asociación, sí, sempre cando deixes un espacio prudencial e non me pejes os allos xusto ao lado dos chícharos, porque, recórdoche, o chícharo ten un crecimento moito máis lento, o sea, o chícharo, o allo, que me lío, o allo pode tardar un mes en botar un par de fíos ou así, para ser así, pero en un par de meses o chícharo pode ter moita brosa arriba, o sea, moita mata verde, que non se solapen, sabes? Entón, podes plantar os allos, separas 20-30 centímetros e a continuación os chícharos. Eso sí que o podes facer. Ademais, os chícharos vai sentar ben estar ao lado dos allos,
porque o allo, co seu cheiro, pode axudar a repeler algún bicho dos chícharos, sobre todo o pulgón. Mi má, que tantos mensajes me quedaron atrás. Susa de Mallorca chega tarde. Non chegas tarde, muller, chegas... En 10 minutos podes falar de moitísimas cousas. Gusano a la vista. Vou a ver por onde anda. Teño fillos das suculentas. Bueno, pois non ves o bicho. Se volve a estar por aí xa estarei atenta. Gracias, Cristian, polo gusano. Ola, Nusca, sempre tengo... que miren este das suculentas. Tengo fillos nas suculentas desta que lle nacen por abaixo. Podo lle sacar agora? Teño o tronco... Ai, Dios, que bonito é o tronco que ten para encherse ali de Extremadura. Encántame. Sí que lle podes quitar os fillos. Eu estou segurísima de que a mellor época para facer esquejes de suculentas é agora, no inverno. Bueno, se vivimos na beira-mar como vivo eu, se non, se vivides máis no interior e hai fríos, heladas e tal, hai que esperar un pouquiño máis. Finales de febreiro, marzo, todo máis. Pero calquera tipo de esqueje de leña, leñosos, tipo leñosos, romeo, tomillo, lavanda, e calquera tipo de suculenta prende mellor agora, con frío e con moita humedad continua e sin que lle dé o sol nada de nada. Así que Xeli de Extremadura, dalle caña ás suculentas, pero ese tronco quero velo, quero unha foto dese tronco. Acábame de acordar que a chavala que me preguntou antes por cando podía plantar os tomates, venme agora a memoria así, non sei por qué, que tamén me preguntou para plantar as calabazas. As calabazas vas a tempo a marzo, abril, maio. Mira o que che digo, dependendo de se hai fríos na túa zona. A calabaza crece moi rápido. De que sale, non lle costa nada empezar a fazer... De feito, falle falta calor. É moito abono, Recórdovos, tanto as solanáceas como as curcubitáceas, que son todo tipo de calabaza, calabacín, pepino, sandía, melón, necesitan calor, así que cando teñan calor hai que botar moito abono, tanto unhas como outras, porque son moi exigentes en abono, así que fertilizade ben a terra destas dúas cousas, tomates, pimentos, berenjenas, solanáceas, patatas, solanáceas e curcubitáceas, pepino, calabacín, sandía, melón, calabaza, pepinillos, todo eso. Así que é moi difícil por aquí comprar galiñas. Se non tes declarado galiñeiro, non chas venden. Non, claro, porque é unha maneira como de facer un pouco de presión para que deas de alta o galiñeiro. É normal, ou sea, de alguna maneira teñen que regulalo. E se hai xente como a que dixo antes, non, que antes tiñan todo o mundo e tal, que non quere suscribilo, é unha maneira como de invitarche a suscribir o galiñeiro para comprar as galiñas. Pero bueno, en Portugal sempre se poden comprar. Ola, Nusca, sempre tengo navizas, pero son moi pequeñas e finas, algo debo de estar haciendo mal. Irene, vou estar pendiente, en que mes as plantas e de onde eres? É moi importante, porque senón eu non podo axudar con tan pouca información. O sea, estou casi segura do que pasa, Irene, pero dime, de onde eres e en que mes as plantas? Explícame un pouquiño como faz. Ola, Nusca, como se prepara o caldo bordolés? Angie, o mellor é que o compres xa feito. O caldo bordolés non ven sendo máis que unha mezcla de cobre con cal agrícola en unhas cantidades axeitadas para que se considere un produto apto para a agricultura ecológica. Non ven sendo máis que iso. Pero non che animo a preparalo, porque nós non somos científicos nin biólogos. Compro xa feito.
E despois só tens que seguir as indicacións que marque o fabricante, porque cada fabricante vai a ter as súas indicacións, pero é moi simple, o sea, hai un que é que de fácil disolución que vai para o fondo do cacharro e se disuelve rapidísimo, e despois hai outro que é como máis volátil, é como polvos de talco, que é un pouquiño máis malo de disolver na agua, pero, bueno, igualmente dá igual un que outro. Compra o que che dean e sigue as indicacións do paquete, do que che poña no paquete. E se tes dúdas donde o compres, dille que che dixan, dime canto lle teño que botar para a miña garrafa, non sei de canto tes ti a garrafa, imagínate que tes unha mochila de 10, de 12, de 5 litros, pois dille, a miña é de 5 litros, canto lle teño que botar? É que che dixan ali na tienda, porque teñenche que axudar, e se non che axudas non lle compres ali, sobran tiendas onde che queiran axudar, o sea, porque non todo o mundo sabe facer a regla de 3, e normalmente nos paquetes eses grandes de sulfatos, en general, do que sexan, sempre tenden a poñer información para 1000 litros por hectárea, 1000 litros por hectárea e 50 centilitros de decilitros de hectáreas por metro cuadrado. Iso é, o sea, a mitad dos mortais, a mitad, o 90% dos mortales non sabemos que significa, nin temos por que sabelo, pero o que cho vende debería de ter a información necesaria para axudarche. Entón, ti cando compres calquera tipo de sulfato, dille na tienda, explícame canto lle teño que botar á miña mochila que é de 5 litros, ou de 10. E se non te explica, dille, bueno, pois vou comprar outro lado. E vai non comprar outro lado, e quedas máis alta que ancha, quero dicir, dache igual. Ti o que tens que ir é ca certeza de que non vas a botarlle máis produto do que deberías, porque se non podes envenenar a planta, podes envenenar a túa terra, podes envenenar ti. Entón, con eses produtos hai que ter cuidado. E cando te expliquen na tienda, bueno, pois espera que te axudo, ou agora teño xente non podo, pero vou te axudar cando o que sexa. Ti apúntalo nun papeliño tal como ela te diga e dis, bueno, pois este cacharriño que me dou, 2 medidas para os meus 15 litros. Ese papeliño como se fora a garantía de un electrodoméstico, pejámolo na caixa para que nos quede ben visible e ben fácil de ler. Isto deberíamos de facer sempre, antes de salir da tienda, porque eu teño chegado á casa e dicir, bueno, pois leo nas instruccións, non? Que máis ou menos unha regla de 3 sei facer, miña filla, pero que ás veces nos paquetes dos sulfatos é o que che dixo eu, póñenche para 1000 litros e 70 hectáreas e 10 decilitros e falanme en chino, son incapaz de pasar os 1000 litros aos meus 3 litros, sendo non sei cantos kilogramos por hectárea, eu non sei canto é unha hectárea, entón que nos quede ben claro o que temos que facer con produtos destes sanitarios, ou fotosanitarios ou fitosanitarios. Eso. Eu teño unha pregunta sobre a rosa de Navidad, pero deixo a para a radio. Teño que facer un vídeo ca rosa de Navidad, porque moita xente pregunta, a ver, a mí non é unha planta que me guste moito, que me encante, pero este ano regalaronme unha, así que vou na... espera, xa son as 8, pero espera, é Seli, de Extremadouro. Nusca teño 6 galiñas e quero comprar 4 máis de outra raza. Podo xuntalas? Sí, espera. Ao final, a min a hora do directo pásame voando. Mirad unha cousa. Vou facer o vídeo, pero chamaslle a isto a rosa de Navidad, non? Seli. Ou chamaslle a esta. Porque este é cactus de Navidad, que tamén, joma, se o metemos así na agua, bota raíces, e que sepades que isto que tamén bota raíces, o sea, hai na que podar, hai na que cambiar de sustrato, hai na que tal, e os gomos hai nos que poñer en agua, que se poden botar raíces, algún ao mellor non, pero outros sí. E a pregunta das galiñas, hola Nusca, saludos desde Vigo, eres un pozo de sabiduría, unha influencer provechosa, muchas gracias por existir. Comparte os meus vídeos por aí por Vigo para ter moitos máis suscriptores.
Eu non quero deixar nunca de facer vídeos en YouTube e así, pero claro, sempre vou a ter que depender de que me cunda, de que gane suficiente como para, non sei, que poda seguir, porque manter un canal de YouTube, as redes sociales, Facebook, Instagram, YouTube, mantelos activos, facer un vídeo cada día, de contestar aos vosos mensajes, estar aquí facendo os directos, gravar, estar traballando e quitar os guantes para gravar porque vos quero enseñar. Todo iso é un traballo que non vos imaginades, non vos podedes imaginar a cantidad de horas que hai que dedicar para manter redes sociales activas. Pero non sempre funcionan. Entonces, se eu, imaginádevos que gasto non, empleo, pois, non sei, 4 horas diarias a facer vídeos, a contestar os vosos mensajes, a estar con vos nos directos, a gravar vos vídeos, a editar vídeos que iso leva unha chispa de horas, pero imaginádevos unha media de 4 horas diarias, que as empleo ben, e que non me dea un sueldo de media jornada. A ver, eu xa sei que durante o primeiro ano non vai a dar, porque tes que ir pouco a pouco pois collendo suscriptores e todo eso, pero se ao cabo dun ano e pico ou 2 anos non che dá e empleas 4 ou 5 horas diarias a facer ese traballo, se faz ese traballo non podes facer outro, e non che cunde como para un traballo de media jornada, xa non digo máis, pero de un sueldo 1000 eurista, quero dicir. Entón, pois, hai que pechar todo. Ao final, a miña vida é como a vosa. Teño facturas, no supermercado non me regalan as cousas, entón, iso hai no que abonar. Entón, se as miñas redes van ben, e iso só é gracias a vos, o sea, ter máis suscriptores, a ver, tamén depende de min, da calidad dos vídeos, de o que conte sexa interesante para o público que teño, pero depois vos xogades un papel importantísimo. Non sabedes can importante é que vos axudedes a manter un canal aí logo para sempre, bueno, o máximo de anos que se poida, non? Pero, quero dicir, dándolle o like é unha axuda inmensa. Compartindo os vídeos con amigos vosos que ao mellor pensades pois isto vai a gustar a fulanito ou tal, falando de min a outra xente, quero dicir, iso é o que fai que a comunidade vaya crecendo e que cada vez teña máis suscriptores. Non vos imaginades o papel tan importante que tendes vos para axudar a manter un canal vivo. Sexa meu ou sexa de quen sea, Pero, bueno, quería vos dicir que eso, manter un canal activo e as redes sociales cómeme moitísimas horas diarias, claro, de gratis non pode ser, porque isto é un traballo como outro calquera. Entón, para que fun coller o teléfono? Que vos quería dicir? Foixeme a pinza, bueno, deixeme ler aquí. Mandeiche fotos por Instagram, pero non sei se che chegan. Por Instagram, por Insta. Por Instagram non me chegaron. Pois non sei. Bueno, despois miro. Non lle farán daño ás novas? Mira, Rosario, a verdade, é o que quería contestarche das galiñas. E xa marchamos porque xa vai alá agora. As galiñas que son do galiñeiro hai como unha jerarquía. Iso vai a pasar sempre, toda a vida pasou e toda a vida seguirá pasando. As aves e moitos animales, pero as aves tamén, as galiñas neste caso, manteñen unha jerarquía e as que están no galiñeiro, digamos que son as top, as que mandan ali, non? Son as donas do galiñeiro. Cando veña unha galiña nova, mellor que non veña unha, que veñan 2 ou que veñan 3, porque é un pouquiño máis intimidante para as que xa son donas do galiñeiro que se ven unha sola, porque sí que lle poden facer moito daño, porque son todas a peteirar. Cando lle pase por diante, vanlle a peteirar. Puc!
sabes? Ou ensañarse con ela, ir atrás dela, ou cando ven que come, poden empujar para que non coma primeiro elas, non é que lle importe que coma, pero primeiro elas. E esa jerarquía que manteñen as donas do galiñeiro, que son as máis vellas, vai baixando a medida que pasan os días. E cantas máis metes xuntas, o sea, mellor que meter unha hoxe, outra pasado mañán e outra tal, mellor meter 3 ou 4 xuntas, porque o nivel de sentimento de querer mandar baixalle máis os fumes, máis rápido, pero peteirar vanlle peteirar igual, eso que o sepas. E tamén che vou dicir unha cousa, ti imagínate, tes 5 galiñas e metes 4 novas, estas 5 vanlle peteirar a estas 4, cada vez menos, podelle levar, pois non sei, 2 semanas ou 3, todo máis, pero pouco a pouco vanse acostumbrando e deixan de facelo. Pero, dali a unha semana de que metestes estas 4, metes outras 4 ou outras 2, é que che conste que estas vanlle peteirar as novas, porque elas xa subiron un escalón de jerarquía no galiñeiro, xa son alguén máis importante, e as novas sempre son as que acaban de entrar. O sea, que se metes 2 hoxe e 2 en unha semana, as 2 últimas que metestes van a ser peteiradas por estas 5 e por estas 4, porque xa teñen como outros jalóns, sabes? Van collendo jalóns e vanlle peteirar, pero se as metes todas xuntas, o mal é menor, pero acabanse acostumbrando, non hai problema. Outra cousa é que me digas que metes pitos pequenos, porque os pitos pequenos poden matar, e comer, que sepades que as galiñas comen de todo. Entón, pitiños pequenos mezclados así con galiñas, cuidado, se non teñen a nai que os defenda, se teñen nai non hai problema, porque lle vai a poñer o frente e vai a fazer e din eles, cuidado, que aquí hai unha nai rabiosa, pero se non deberías dedicarte a vender, son carísimos, eu xa o sei, pero é que para vender cousas destas hai que ter un registro sanitario, hai que meterse en funduras de 14 balas. Bueno, como vos dixen, como expliquín, non sei se sabedes todos, pero fíxenme autónoma, estou ainda aprendendo a levar todo, a levar as contas, a levar as nóminas, a levar as facturas, a levar estas cousas, e estou empezando ainda no arte de dar clases presenciales, o sea que o meu tempo agora non é tan como para dedicarme agora tamén a facer paquetiños para mandar, para vender allos, tal. Non sabía que se compraba feito, sí que o hai feito. Bueno, miña querida Xentiña, de verdad, nos que é influencer da horta, de toda clase de bichiños. Moitas gracias, Nusca, pola sabiduría, estou ben contenta. Xa tes 211 likes, teño ben merecido, moitísimas gracias. Hasta os xoves, escoito despois porque traballas pola tarde. Bueno, Xeli, pois mandoche un saludiño, moitísimas gracias por ese mensaje que xa sei que me vas a mandar á radio, que non sabes que contenta quedo cando chego á radio me din os da radio, bueno, porque ás veces mandanme as preguntas antes cando ainda estou na casa ou así, non? Para ilas mirando ou eso, pero ás veces chego ali á radio e digo, ala, que se tes aquí unha de preguntas, mi mata, quedo tan contenta porque me sinto querida polo meu público, por vos. Así que moitísimas gracias, non me cansarei de agradecervos que me mandedes preguntas á radio. Bueno, xa vos contarei, pero teño vos unha sorpresa novedad, teño aí entre mans un proxecto, un novo traballo, e xa vos contarei cando estea todo como máis amarrado. Outra sorpresa máis, que non me chegaban as cousas que fago, que ainda, por certo, que me pinca ajo por todo, pero se teño para cenar piña. Non sei se vistedes o vídeo que puxen hoxe de como se fai este lorito bonito, lorito bonito, lorito bonito. Pois, iso, que hoxe tócame cenar piña. Bueno, miña querida Xentiña, Dios, que boa está esta piña, Jesús.
Nada máis, un saludiño, hasta domingo que ven, vémonos polas redes, si podedes axudarme a compartir os meus vídeos para que me conoza máis xente, estou encantada porque eu quero seguir cas redes, que me gusta moito, a min gustame falar, gustame axudar a xente, vos tendes que axudarme a compartir os meus vídeos para chegar a máis xente, para ter máis seguidores, porque eu sei que falando gallego costa chegar a máis xente, pero tamén sei que hai moita xente polo mundo adiante que non lle importa facer ese pequeno esfuerzo para escoitarme falar en gallego. O que pasa que hai que encontrala, así que compartindo vídeos atoparémola. Nada máis, miña querida xentiña, aos seus quehaceres, que mañán é día de traballar e hai que empezar a traballar. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices. Deica.